Santomir Bénega. Cando o BNG de Ames goberna, Ames avanza. Xa sabemos o que aconteceu no goberno en solitario do Partido Socialista en 2007 e como rematou esa maioría absoluta do Partido Popular no ano 2011. O BNG o que di, faino. Vímolo demostrando nas áreas que nós xestionamos e que agora queremos ampliar. É o momento de creer no posible e traballar para facelo posible. Como digo, trasladar esa iniciativa das áreas que levamos xestionando os últimos 8 anos a outras áreas de goberno. Os nosos feitos aválannos. Ames, a día de hoxe, é referencia no ámbito da conciliación, da cultura, da mocidade, da defensa da lingua, tamén da transparencia, e efectivamente queremos trasladar esa iniciativa a todas as áreas de goberno cunha nova alcaldía do BNG que rompa esa alternancia de Partido Popular, Partido Socialista na alcaldía de Ames. Políticas que levan, en definitiva, a marca do BNG.